Ya. Eu son Benedita Sánchez, unha señora de 86 anos. Casei aos 17 anos e emigrei ao Brasil co meu marido. Ali traballei nun bar e na librería Francisco Luis de Río de Xaneiro. E tamén como fotógrafo durante 15 anos. Profesión que abandonei en 1979 con 17 anos fíxeme vegetariana nunha época en que non era frecuente facelo. En 2019 debutei como actriz nun papel protagonista na película O que arde, de Oliver Lache, un filme que gañou no Festival de Cannes o premio de xurado da sección Un Certain Rerat. En 2020 gañei con 84 anos o premio Goya, a mellor actriz de revelación. Fun actriz de maior idade en conseguir o galardón cinematográfico nesta categoría, sendo a segunda maior nas categorías intérpretes femeninas. Son superada por Julieta Serrano. Logrei o primer premio Goya á idade de 87 anos na mesma edición. Foi a primeira da 45 edición da Festa do Queixo na provincia da Coruña. Tamén foi encargada de dar as campadas 2020 para Tubera. En 2020 foi a protagonista dunha campaña publicitaria de marca de moda. Adolfo Domínguez. E da campaña Galicia, creada pola Xunta de Galicia para impulsar o turismo na rexión pola crise da COVID-19.